A vivenda e os orzamentos 2026 protagonizaron a sesión de control no Parlamento galego. A oposición sinalou que o Goberno da Xunta non traballa prol dos intereses da maioría dos cidadáns. O Pazo do Hórreo acolleu esta mañá unha nova sesión de control ao Goberno autonómico. Os grupos da oposición afondaron en diferentes cuestións, nesta ocasión vencelladas á vivenda e o proxecto de orzamento para Galicia do vindeiro 2026. O portavoz do PSD-PSOE, José Ramón Gómez Besteiro, fixo referencia ás exencións fiscais, sinalando que só benefician a un 4% da poboación galega. Máis que beneficios fiscais parecen privilexios para as élites do noso país, sobre todo para aqueles que atesouran unha gran parte do patrimonio en Galicia. Hai outra partida importante nos orzamentos que é referida ao que temos que pagar pola débeda pública este ano, 1.858 millóns de euros. Unha partida moi importante, máis do que vamos investir en atención primaria, máis do que vamos investir para toda a política social en Galicia para todos os galegos e galegas. Pero podería ser menos, poderían ser 620 millóns menos nese capítulo se vostede aceptara a condonación que ofrece o Estado de un tercio da débeda pública, 4.010 millóns de euros. Na súa resposta, o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, apuntou que a meirande parte das afirmacións feitas polo socialista son inexactas. Besteiro e Partido Socialista de Galicia en estado puro. Mire, cando os lea verá que efectivamente esas máis de 100.000 persoas beneficiadas polas deduccións deste ano que se engaden a todas as que veñen de antes, cando deflatamos os imposto no tramo autonómico para rentas baixas, cando beneficiamos as familias con 2 fillos, cando aplicamos un montón de deduccións que seguimos mantendo, as deste ano engaden esas persoas porque son deduccións específicas, por exemplo, nas transmisións, para os enfermos dela, que afortunadamente están ao redor de 300 en Galicia, en España siguen sin ter absolutamente ningunha axuda. Pola súa banda, a voceira nacionalista Ana Pontón fixo fincapé na importancia da vivenda e definiu de disparatada a proposta realizada polo Goberno galego de converter baixos comerciais en vivendas. En Galiza hai 90.000 pisos baleiros, señor Rueda, só falando das grandes cidades. Pisos que están construídos con infraestructuras, con servizos, con habitabilidade. Pisos que se poden comprar, rehabilitar e poñer ao servizo dunha cidadanía que cada vez ten un maior problema para acceder á vivenda e facelo a prezos que a xente poida pagar. Pero neste país que ten 90.000 pisos baleiros, o señor Rueda propón que os galegos e galegas vivan en baixos comerciais que levan anos abandonados porque ninguén os quere. Eu quero facerlle unha pregunta, señor Rueda. Viviría vostede nun deses baixos? Na súa intervención, o titular da Xunta lamentou que agora a batalla nacionalista sexa contra os baixos que se poden habilitar como vivendas. Oiga, pois é unha opción máis. A vostede lle dá igual que lle vou a contar que ten que cumprir unhas normas de habitabilidade, o Código Técnico de Edificación, todas esas cousas, como se está facendo en moitísimos sitios. Baixos que ninguén quere, sí, ninguén os quere para baixos comerciais e, polo tanto, se teñen posibilidades cumplindo, poden ser unha opción. Pero toda esa xente que estaba considerando como opción xa está condenada polo BNG. Vostede decidiu que non poden vivir neso e que os concellos que están dando licencias con exixencias, por suposto, de habitabilidade, non poden eso considerarlo como unha opción máis en ningún caso. Mire, se quere que falemos de minipisos ou de contedores transformados en vivenda, teñen aquí os especialistas, os seus socios de goberno, que o intentaron varias veces. A non nos fale deso, que non imos por aí. Temos unha excelente calidade na vivenda social que estamos facendo.